O alcalde de Ourense, ese home comparado por moitos co expresidente estadounidense Donald Trump polas súas innegables dotes de estatista e o seu discurso mesurado e conciliador, ven de realizar unha visita oficial a Cataluña para observar elementos de mobilidade vertical. Ascensores. A súa visita presencial era totalmente indispensable, xa que, por desgraza, non conta con ningún experto en mobilidade vertical entre os seus 3 cargos directivos e 19 asesores que conforman o seu staff. É ben sabido que as cousas en inglés molan máis. Un staff que lle costa ao Concello de Ourense en torno a 450.000 euros anuais, cartos ben investidos, non como os algo máis de 50.000 que costa a programación anual da Rede Galega de Teatros e Auditorios de Agadic no Auditorio Municipal de Ourense, que, como saberán, continúa pechado. Porén, continúan os espectáculos, xa que é o lugar elixido para a realización dos plenos municipais. Miren en YouTube, xa verán que maravilla. O coñecido magnate dos medios de comunicación e alcalde de Ourense, creador de innovadores formatos televisivos como aquel no que un grupo de homes moi virís todos embriagábanse en directo ou en diferido, vai ti saber, ven de conceder unha entrevista a Onda Cero Ourense. O alcalde someteuse ás preguntas realizadas polos ouvintes da emisora a través das súas redes sociais. Ao finalizar a mesma, declarou: "Porque escúchame, es la entrevista más hostil que he tenido en toda mi vida, más aún que la de La Sexta". O alcalde sorprendeuse ante as críticas, porque el é moi riquiño. Ademais, nas pasadas eleccións, recibiu o abrumador apoio dun 22% do electorado. Como un 22%? Terceira forza política, que agora só ten 3 concelleiros, incluído el. E por que sigue aí? Ante preguntas relacionadas coa educación e a cultura, o alcalde acusou o sector cultural da cidade de ser uns culturetas de extrema esquerda. Quien quiera cultura, que se la pague, declarou. O alcalde de Ourense, un dos protagonistas, non o único, desta absurda combinación entre Sálvame Deluxe e traxedia de Shakespeare cutre, cun toque de Xogo de Tronos protagonizado polos Teletubbies, que é a política municipal ourensana, ven de regalarnos unha nova mostra da coherencia do seu discurso. Tan só un día despois de acusar as concelleiras díscolas que viñan de formalizar a súa baixa do Grupo Municipal Democracia Ourensana de ser calaña e unhas rapiñas que só buscaban cartos, enviou un comunicado conxunto con Ciudadanos, vai a tela, no que reclamaban manter os ingresos e o persoal eventual que lles correspondía en base á súa representación anterior. Cartos. Porque Aurea Televisión non se mantén soa. O alcalde de Ourense, creador de míticas frases para a historia como "tú flipas, nena", que fan que calquera discurso de Winston Churchill teña a calidade artística e literaria da miña lista da compra, ven de realizar un comunicado a través do boletín oficial do Concello de Ourense. Perdón, a través das súas redes sociais. Durante años luché para que se entendiera que no se procede entregar ingentes cantidades de dinero público para los espectáculos deportivos, pero aún no logramos que se asimile y que cese la misma práctica de subvencionar mayoritariamente las artes escénicas. Un equipo de investigación conxunto de Noticias Dispersas e Emerxencia Cultural Ourense, despois dun exhaustivo traballo, 2 minutos buscando en Google, descubriu que o Concello de Ourense concedeu unha subvención nominativa o Clube Ourense Baloncesto de 150.000 euros en outubro do ano 2020. Descoñecemos se o alcalde pensa que a cidadanía de Ourense é boba. Outra orde de cousas, na Deputación de Ourense todo está tranquilo e baixo control. Seguiremos informando.